O seu decreto da vergoña convertiu o galego nunha lingua de segunda. Sabe cal é o resultado? Un de cada dous mozos e mozas educadas baixo ese decreto non falan nunca galego. Só o 7% fala galego sempre, é a metade que en 2018. E o máis grave, un de cada tres afirman que non saben falar galego. E con eses datos a vostede énchese a boca dicindo que imos na boa dirección. Cal é esa dirección? Aniquilar o galego. Efectivamente, se é así, sin dúbida van na boa dirección, porque a este paso imos camiño dun lingüicidio. Xa abonda, voulle decir unha vez máis, de impoñer, impoñer e impoñer, de pretendernos impoñer aos demais os seus plantexamentos, tamén na lingua. Intente sumarse ao consenso xeral, intente sumarse aos traballos que estamos facendo para un documento do Pacto pola Lingua, e a partir de aí podemos falar. O que non se pode ser é o de sempre, salirse fora e reventalo. Vostedes din que o galego está en perigo. Non, non, o que está en perigo, se seguimos así e se non se lles para, é a liberdade en Galicia, tamén a liberdade lingüística. Mas nada, moitas gracias.